Ribeira contará coa terceira feira de automóviles híbridos eléctricos e de ocasión. A Asociación de Empresarios do Municipio promove unha vez máis esta cita na que 13 marcas presentarán as súas novidades algunha en exclusiva. O Azaxete dazoito e 19 de xuño a Praza de España de Ribeira encherase de vehículos. A Asociación de Empresarios Ribeirense organiza por terceiro ano a feira de automóviles híbridos eléctricos e vehículos de ocasión. Cita na que se sentarán máis de 120 coches de 13 marcas. Seguimos sempre apostando por dinamizar, queremos que Ribeira teña tanto a nivel de hostelería, a nivel de restauración, a nivel de comercio, que con este tipo de eventos, pois pues, que a xente do Barbanza, de Concellos Limitroves, se acerquen a este tipo de celebracións e, parte, pois, pues, bueno, disfruten do Concello de, de Ribeira. Non? Nesta terceira edición, na que non faltarán os descontos, inclúense os vehículos de ocasión, xa que se deu unha escaseza dos novos pola falta de materiais. Desta forma, ofrece ao cliente a posibilidade de elevar seu vehículo no momento. Vamos a ter un volumen de vehículos superior ao do ano pasado, ampliamos a, o espacio de exposición, ampliamos en marcas que van a estar presentes, neste caso en, en dúas marcas máis, e queremos de, tratar de traer ao centro do, do povo pois, pues, o produto que temos nas nosas exposicións e con iso conseguir que o cliente se familiarice co, co produto que está agora presente ou que está por chegar con presentacións de vehículos que van a ser en exclusiva para ese fin de semana e que queremos que a xente pois, pues, eh, o vexa, o disfrute e se si o tempo nos acompañe, pois pues, que sea un fin de semana lúdico dentro do Concello. Eh, dentro da actividade nosa que desarrollamos con este tipo de feiras, pois eh, queremos que as marcas pois, eh, enseñen eh, esa novedad. Os representantes dos empresarios ribeirenses agradeceron a colaboración da Deputación da Xunta e do Concello para poder desenvolver esta cita. Na súa intervención, o alcalde do municipio, Manuel Ruiz, enxalzou a iniciativa da asociación que, segundo Ruiz, se adiantou o futuro pois o que é presente o vehículo híbrido como eléctrico eu creo que é unha realidade que non ten volta atrás é verdad tamén que hoxendía o que é o vehículo de primeira man está tendo problemas de suministro que retrasan a entrega e creo que a idea tamén de meter o que son os vehículos de ocasión dentro da feira pois lle dá un valor engadido a estes tres días pois que creo que vai a ser importante para moita xente, sobre todo para intentar verdad, que as ventas pois, podan seguir subindo. Para nós, como decía, tamén é unha satisfacción o ver como van subindo o número pois, de concesionarios implicados, non? que xa pois, suman a trece, se si, non me equivoco. Que veñen da comarca e tamén de Santiago rui sagarda que a feira sexa un éxito e que se consolide poñendo a Ribeira no mapa da automoción.